O Concello de Valga e a Xunta de Galicia colaboraron para mellorar as instalacións da Escola Infantil Municipal de Valga, unhas reformas que permitiron que o colexio conte agora cun terzo máis de alumnado. A directora xeral de Familia do ente autonómico achegouse hoxe ás instalacións para comprobar o resultado final. Dende a Xunta de Galicia sempre temos que valorar positivamente estes recursos, además se foron mellorando nas distintas convocatorias. Na anterior se deu por parte da Xunta de Galicia unha axuda de 18.000 euros para pizarras digitais, para novo material didáctico, unha cociña e incluso obras de mellora que, insisto, son boas para a seguridade e a calidade deste servicio para os nosos nenos e nenas. O alcalde asegurou que a colaboración da Xunta foi chave para que se puidesen levar a cabo as reformas, unhas melloras que axudan á conciliación familiar e que permitiron que ningún neno nin nena do Concello quedara sen praza. E somos un exemplo aquí no Concello de Valga, non? Porque non hai ninguén no curso pasado que quedara sin plaza en esta gardería, e ademais non só do Concello de Valga, sino de outros concellos servimos tamén de paraguas para que os demais familias poidan incorporar aquí aos seus fillos de outros concellos. Dende a escola mostran a súa satisfacción por como as reformas melloraron o centro. E claro, viñeron as melloras, evidentemente mellora todo, creceron o número de nenos, un montón. Este ano vamos polo mesmo camiño, e entonces con todo isto, pues, empezamos con todas o digital, todo eso, o ano pasado tamén cun horto, un montón de cosas. Temos a cociña que é industrial, que claro, aumentan os nenos quedanse a comer. Aproveitando a visita, a directora xeral de Familia da Xunta de Galicia anunciou que puxeron en marcha unha nova convocatoria para a construción de escolas infantís en parques empresariais e contornos laborais. Segundo María Amparo González, o obxectivo do ente autonómico é mellorar a conciliación familiar e por iso é importante achegar os servizos aos traballadores a través das entidades.